bautizo da miña curmá. Iso unha parvada, soñame na cabeza un poquinho e xa está. Non corríades porque sexa a única que estou bautizada. A mí me parece un día importante. Tranquila, que chegaremos para o bautizo. Suso, dice hola, que rapaza non é para. O ti sí. Que pasa con Suso? Gusta? Pero que sexa, muller, é cosa súa. Mira, e se dormimos ali? Que noxo? Seguro que non hai nin cobertura. Eu non quero. Veña, non sexas parva, é a única que está nos acordes, non sei. Está oscuro. Non me digas. Si che digo. Mira, isto é un muillo que está nas rodas. Aí hai unhas escaleiras. Subimos? Imos. Pasa, pasa. Tete cuidado. Vou subir un momento. Si, vamos. Cuidado. Podemos dormir aquí? Está ben? Bueno, pero solamente por non dormir fora, Está ben? Sí, parece estable. Veña, vamos. Cuidado con as escaleiras. Ten que cuidar. Que fas con móvil? Estás falando con aquel rapaz tan guapo? Pero que dis? Parece que alguén pasa de ti. Non vas caer nunca. Xurxo. Xurxo. Que pasa? Deixarme. Onde vas? Va, Xurxo, exagerado. Xurxo. Non vos parece que Xurxo está tardando demasiado? Deberíamos ir buscalo, non? É maiorciño demais para cuidarse só. O tempo está todo. Non tiñas que ter acompañado teu amiguito. Xa sabes, para andar polo bosque. Pero que disparvo? Pero que di? Se te notan leguas. Veciños polo bosque. Mira, estásme fartando, Tranquilo, que son leñas, tranquilos. Deixademe xa. Por qué? Outro máis. Ahora son xogos máis, estamos a meter xogo. Raquel, perdón polo de antes. Só sabes que sempre me paso coas bromas e non quero estar malas contigo. Arriba falamos de ir a buscar a Xurxo. Queres vir? Non, non me apetece. Pero van a ir todos, vamos a quedar ti sola aquí. Vamos. Non, está ben.
Xurxo. Xurxo, ¿qué te pasó? Una ferida bastante grave. Sí. Igual hasta casa temos algo. Pois a que carallo esperades? Correde! Corre. Xurxo. Hay que sacarlo. Mirad unha casa. Rápido, rápido. Parece que hai unha luz. Igual hay alguien que nos ayude, ¿no? Isto non me gusta, deberíamos comer. Pero que faz? Non podes entrar así. No, pero si no, no hay ninguén. Imos a ver o que topamos. Pois xa va a mandar. Como ti queiras. Que oscuro está isto. Encende la linterna. Un candil. Remedios tradicionais. Santi, non alumbrarme aquí por... Pero que ves? Non hai nada. Non hai ninguén. Pero estades solos. Non hai nada. ¡Ayuda! ¡Eh! ¡Corre! Pero que pasa? Que facedes, animais? Pero que non o levantedes. ¡Cala, ayúdanos! Que pasou? Eu escoitei berros e non sei se les pasaría algo. Non escoitei nada. Pasa. E axúdanos, anda. Facedes, que non o movades. Sodes uns brutos. Ves? Follas curativas, ungüento de mente de eucalipto, valeriana para banda. Joder, ¿pero qué buscas? ¡Ah, que o desperte! Parade. Vais mancalo. Pero parade. Pero facedeme caso. Non o movades. ¡No, biches! ¡No, biches! Pero que hai de ver? Como matades a Xurxo? Idiotas. Mira que lle dixo que non o moveran. ¿Qué pasó Mira con como él? cuido. Espera. Mira como traen. Sodes parvos. Perderían moitísimo sangue. Saben? Tranquilas, Sodes idiotas. Por que facedes isto? Dixeña que non o moveran. ¿Pero qué pasa? Como que reláxate? Pero que nos relaxemos. Pero estás facendo? Estamos no campo e estes dos idiotas se moveron. E dixen que non se moveran. Xuxa, respira. ¿Estás segura? A ver, sí. Tranquila. Xurxo. ¿Pero qué estás diciendo? Son lindos. Respira. Cuidado, A Sasha, fantasmas que marchan entre las filas levando un monstruo. No se pueden ver a menos que estés mal bautizado ou non bautizado. A xente da procesión vai morrendo consecutivamente.